que está conducido este Parlamento de actualidade coas reformas introducidas no Reglamento unilateralmente coa estricta maioría simple en número de votos do Partido Popular, respetando así os principios fundamentais dos usos parlamentarios, consiste que as normas das que se dota unha Cámara de Representantes deben ser normas consensuadas para que sirvan para todos e sean asumibles por todos. Aquí non, aquí somete, se non supoño que a próxima intentona vai ser tamén de reducir o número de escanos para que traballemos máis. Claro, os que estamos aí traballamos todos os días, non sei os 41 de aquí cantos traballan. Bueno, cantos traballan no Parlamento, si se trata de outro tipo de traballo, despois aparecen os Bárcenas e compañía, e naturalmente que hai suficiente financiamento como para que se fixese unha transferencia dos fondos do PP en negro a esta Cámara non houvese problema ningún de orzamentos para funcionar correctamente, porque sobrarían cartos. Esta é a realidade. E digo isto porque mesmamente as nosas enmendas ao articulado, porque das enmendas ás distintas seccións ocuparánse os meus compañeros e compañeras de grupo parlamentar nos cuartos de hora correspondentes, pois as nosas enmendas ao articulado precisamente teñen unha función que é de servir de fundamento, de base xurídico legal para as enmendas aos estados de ingresos e de gastos dos orzamentos. Esa é a función e deso se trata, non? Por iso as nosas enmendas son de tres ou catro grupos, agrupables entre un catro castes, non? Unhas son as enmendas que tenden a impedir que constantemente, cada vez que se aproba unha lei de orzamentos, que falle violar, eso sí, legalmente, a lei de financiamento público da comunidade autónoma. De maneira que cada vez se dá máis marxe de arbitrariedade, non de autonomía, ao goberno para facer mamos e capirotes, reducir a cinzas as leis marco de control do formido funcionado na execución dos orzamentos. Por tanto, artigos que se modifican, enmendas que se refiren a modificación dos orzamentos, a ampliacións de créditos, a transferencias de créditos ou a relación entre o propio Consello de Facenda e o propio goberno do Consello de Contas, por tanto, para poder adiantar e reducir no tempo aos períodos en que se realiza o control externo do funcionamento do goberno da Xunta de Galicia. Pero logo hai unha serie de artigos que responden ás modificacións necesarias nos tributos propios, nas normas tributarias, nos tributos propios que permitan aumentar os ingresos non financeros da comunidade. É dicir, non creemos que os ingresos non financeros se podan incrementar máis que por dúas vías: o aumento dos ingresos tributarios con criterios de progresividade e non de regresividade, que é socialmente injusta e que anticonstitucional, vai contra o espírito da Constitución, do artigo 31 da Constitución, convertir o sistema tributario en fundamentalmente regresivo, vai contra a letra e o espírito da Constitución, diga ou non o Tribunal Constitucional, porque non hai máis que ler a Constitución e tomar en serio, e non vir aquí a prometer e despois facer unha cosa que todos era conforme os tres todos os días. Ou eso, ou se non eso, que o diñeiro negro do papel que se pase este Parlamento non presume de la menos indecente de banquexado. Porque xa esta vez que teníamos que aturar sistemáticamente unha serie de críticas e unha serie de acosos ao noso comportamento desta Cámara, respecto da Cámara, e incluso de alguna portavoz ou diputada que acusa un diputado noso de que se nun mitin da campaña se comprometeu a ser mileurista, representando un partido que está trufado de dinheiro negro por todas partes. Trufado de dinheiro negro. E que cando hai xuíces que actúan, acósanos a ver se consiguen disuadirlos. Como está pasando co caso Bielsa.
non sei se habrá un caso máis escandaloso que un xuiz honesto que actúa, vaya e achepa formalmente ao xuiz. Claro que agora están saindo máis cousas que ponen manifesto que en realidad a corrupción está no fiscal xeral do Estado, intentando tapar ao estafador. E isto quero decirlo aquí porque exerzo a liberdade de expresión e ten todo que ver con estes ornamentos. Porque se iso non fose así, non estaríamos agobiados pola lei de teito parlamentario. Vostedes facen un simulacro absolutamente cínico e hipócrita de impoñer un teito parlamentario cando a gran plutocracia está estafando dinheiro a todos. Cando vostedes están poñendo en venda de saldo por 4 pesetas o que resta do que eran as caixas da Forza. E desperdiciando, botando o lixo, miles de millóns de euros, 9.000 por unha banda, 5.000 por outra parte. E en cambio ponen un corsé de teito parlamentario a este Parlamento para arrecadar os gastos necesarios para atender as necesidades sociais dos cidadãos. Eso é delincuencia, señores. Delincuencia política. E é inmoralidade anticonstitucional. Son reos deso. E confío que algún día esta sociedade chegue ao proceso necesario para que tribunais democráticos os procesen e os xoven por delito de traición. Traición aos electores. Non poden sacar, porque é así. E lean a historia e comprenderán que hai fases na historia en que o nivel de corrupción chegou ao extremo que os cidadãos acabaron lamentando e naturalmente facendo justicia frente a unha legalidade injusta. Galicia foi unha das primeiras comunidades, gracias aos seus gobernos e ás súas maiorías, en incorporar ese famoso teito de gasto, o límite de gasto non financiero, como instrumento de disciplina orzamentaria, que do que se trata é que os ingresos extra se incorporen á estrutura administrativa, por lo tanto, ao funcionamento da Administración de Servicios de Cidadanos a través do gasto corrente. A Lei 2/2011, 16 de xuño, de disciplina orzamentaria e sostenibilidade financiera, regulouse en o seu artigo 12, límite de gasto financiero, proposto polo Consello da Xunta antes de que existise ese corsé a nivel de Estado. Vostedes foron pioneiros en que van a vanguarda para subsidiar o país. Nunca van frente, nunca lle plantan cara aos abusos que se fan para exprimir máis a vaca galega, aquela estampa de Castelao que ten os tetos en Madrid e ten o pesebre na Galiza. Están retratados vostedes por Castelao póstumamente nesa estampa, como poden vostedes dar todas as medallas que queiran co seu nome. E unha vez aprobado o objetivo de estabilidade polo Goberno Central, remitido ao Parlamento con un informe de estrategia financiero fiscal. Bueno, a razón de ser cal é, naturalmente, ten unha referencia, é un mecanismo ex ante para a renovación dos orzamentos e restablecendo a referencia para a determinación ex post dos ingresos extraordinarios que integran o superávit. Un superávit que haberá de destinarse necesariamente a reducción da débeda. O seña, é un mecanismo para que teña prioridade absoluta pagarle a débeda aos poderes financeiros privados antes que atender aos cidadãos. En esas están vostedes, por iso insisto. Porque non pude a cuestión, todo o demais son epifenómenos. Bueno, pois, o que ocorre con eso é que hai, de todas maneiras, unha vía de saída, unha vía de excepción, unha vía posible de saída a este corsé. Que no artigo 12 da Lei Orgánica de Estabilidade Estatal, no punto 4 sinala que cando se aproben cambios normativos que supoñan aumentos permanentes da recadación, o nivel de gasto computable resultante da aplicación da regra nos anos aos que se obteñan os aumentos de recadación podrá aumentar na cantidad equivalente. Por lo tanto,
que se as nosas enmendas fosen aceptadas por vostedes, como as enmendas do Grupo Parlamentario do PNG, que van na mesma dirección, como enmendas do Grupo Socialista, que van na mesma dirección, é dicir, na dirección da racionalidade e da xustiza e da equidade e da progresividade do sistema tributario que ordena a Constitución que sexa así, se fosen aprobados, evidentemente por esa vía podíamos superar o teto orzamentario e o aumento dos ingresos non teria que ir destinado a pagar o banco. Bueno, nesa liña o que se trata é precisamente de que contrarrestar o vieiro seguido até agora por o goberno da Xunta, que vai na dirección sistemáticamente de reducción dos ingresos. Esa sistemática reducción dos ingresos, que representa, por lo tanto, unha mineración de máis de 350 millóns de euros con respecto ao exercido 2013, só nun ano. Pois, en realidade, en términos nominais, o nivel dos ingresos non financeros van a situar a preto do ano 2005, casi unha década atrás, e en términos reais, moito máis atrás aínda. Bueno, nós o que pretendemos é que, polo tanto, se fagan unha serie de modificacións no texto articulado que, primeiro, incremento os tipos impositivos nos tramos máis altos da tarifa autonómica do IRPF, non que vostedes fixeron. Mantemento do imposto do patrimonio con carácter permanente, e non ir de ano en ano a ver se se prorroga ou non, máis alo do exercicio 2014, e elevación da actual escala de gravame dos tipos de imposto. Incremento do tipo de gravame de imposto sobre o dano medioambiental causado por determinados usos de evitamentos de auga en Corada. Implantación dun imposto autonómico sobre as grandes superficies comerciais. Implantación dun imposto autonómico sobre bebidas de alto contido en azúcares. Implantación dun imposto autonómico sobre os pisos baleiros. Boa parte deles en mans da banca. Minoración selectiva e ponderada sin afectación do principio de equidade de distribución do actual nivel de beneficios fiscais previsto nos orzamentos para 2014. Quédese decir que non vai a ser precisamente os que menos pagan impostos tendo máis altos niveles de ingresos os que resulten máis beneficiados do que vostedes pretenden facer a través dos beneficios fiscais. Reforzamento, por suposto, do plan de inspección e de loita contra o fiscal, contra a evasión fiscal. Bueno, eu non sei para que digo isto, porque este goberno, tanto a este nivel como a nivel do goberno central, acaba de ter episodios maravillosos onde, pois, altos cargos responsables da inspección de Facenda por intentar que empresas, grandes empresas determinadas, con aconchavadas con membros do goberno, non sexan multadas, pero teñen multadas, son destituídos, ou teñen que dimitir, ou son acosados sistemáticamente. Eso é a súa moralidade, señores. Aos funcionarios que cumplen coas súas obrigas, que intentan loitar contra o fraude fiscal, mentre vostedes falan de plans de loita contra o fraude fiscal, os poderes que vostedes representan aquí a nivel diputiense, e que teñen tamén a nivel de Estado, que son resulta nas Cortes, o que fan é castigalos, sacalos dos postos, facelos dimitir ou acosalos. Parece diferente. É unha cuestión de un problema de ética. Para empezar, o que non importa para nada a ética. Con que autoridade moral poden vostedes exhortar ou predicar aos cidadáns que paguen os seus impostos do común, a que se lle procure atopar incluso os 100 euros que o mellor calquer xubilado que o mellor pois fai unha chapuza por aí, un parado que fai unha chapuza por aí, que non declarou mentre vostedes votan a administración a funcionarios honestos que sí que loitan contra o fraude fiscal, é escandalosamente noxento. Non merecen vostedes estar en ningún posto do goberno e administración, deberían ser inhabilitados por vida, por falta de ética elemental.